A Figa está a recoller sinaturas para evitar esta merma de personal, ainda que recoñece que a Xunta ten a decisión tomada. En Rodeiro, en Bandeira, amortizan unha que xa non está coberta, pero sí que están na idea de amortizalos e xa non vai haber máis negociacións previas. En principio vamos a entregar as sinaturas e vamos a seguir reivindicando a ver se cambian de idea, pero de momento non teñen intención de cambiar de idea. Para a CIGA, a medida supón unha merma na calidade do sistema educativo, pero tamén un problema para os pais e para os veciños que viven nun rural que ameaza co despoboamento. Uns veciños din que pagan os mesmos impostos que os que viven na vila.